virdes aquí, algúns non por primeira vez escoitarnos falar un pouco sobre o libro de Manuel e a presentar a Antítese Nativa, non? Todos moitísimas grazas por compartir esta tarde connosco, non? Eu habitualmente o que fago neste tipo de presentacións é dar unha visión persoal, unha lectura propia de Antítese Nativa. Desde ese punto de vista, pois comezo cunha apoloxía persoal antes de empezar a apoloxía do autor e do seu libro, non? Por as mencións que fai a Ramón, a min como crítico, etc., non? Nunca me gustan este tipo de etiquetas rimbombantes, eu considero meramente un lector, como outros lectores, non? Intento, sobre todo nos libros que me gustan e que aprecio e que sei que hai traballo e meditación detrás deles, pois tamén lelos con coidado, con atención e con meditación, non? Pero bueno, tamén ás veces, nos casos que nos ocupan, sempre se mete un pouco de deformación persoal, tamén educativa, profesional, etc., non? Pero todo isto simplemente é un pequeno introito para darvos unha serie de impresións, unha serie de opinións sobre a miña lectura persoal, a miña reflexión lendo Antítese Nativa, tamén froito de discusións longuísimas e interminables en moitas noites co autor e con Ramón e con outra xente, non? Como dicimos, hai múltiples lecturas, infinitas lecturas posibles de cada libro. Diríamos, casi hai unha lectura correcta por cada lector, non hai unha única lectura unívoca. En este caso, Manuel López sempre, cando comenta, cando fala do seu libro, sempre o exemplifica como un esqueleto, un punto de partida, onde o escritor, o autor, neste caso, deixou unha serie de pistas, unha serie de camiños que pode percorrer o lector, pero nos que o lector despois ten que meter carne de seu, un esqueleto de poemas, de estructuras, as que o lector ten que darlle vida, ten que meterlle carne, ten que meterlle sangue, non? Eu, como lector persoal deste libro, pois metinlle a miña propia carne, a miña propia sangue, e sobre todo me pareceu interesante artellar para min e para recomendarle ou suxerirlle aos demais a súa lectura, pois 5 ideas fundamentais ou 5 eixos que a min me axudaron pois a entender ou a interpretar ou a disfrutar deste libro en concreto, non? Un primeiro concepto clave para min, para entender este libro, metería baixo etiqueta do que poderíamos chamar romanticismo. Claro, é unha etiqueta moi perigosa, non? Porque as palabras significan moitísimas cousas e cambian o seu significado ao longo do tempo. Cando para min eu digo que este libro é un libro romántico, estou conectando quizáis co tono, co espírito, aunque non coas palabras ou ni siquiera ca temática, da poesía romántica clásica, ou seja, a poesía romántica europea, séculos finais do XVIII, XIX, poetas ingleses como Wordsworth, Coleridge, Keats, poetas alemáns como os do Sturm und Drang, Hölderlin, Novalis. A conexión non ten que ver, como digo, nin porque o escritor de Antítese Nativa escriba como a eles, nin os imite, nin os cite moito, prácticamente creo que non hai ninguna cita de ningún poeta directamente romántico nas citas que ornan a Antítese Nativa, pero hai moitos elementos románticos, como digo, na atitude cara a literatura e no espírito con que se fan moitos destes poemas. Por exemplo, hai unha actitude cara a natureza, cara ao mundo da natureza, por oposición ou en conflicto ou en contradicción ou en disonancia co mundo civilizado, co mundo racional. Hai unha inversión de valores. Pensade que o romanticismo históricamente foi en literatura unha rebelión contra o siglo das luces, contra a ilustración, contra a crenza inxenua no optimismo, no progreso ineluctable, na modernidade, na cidade, nos espazos urbanos, na tecnoloxía, no capitalismo. E un espírito, unha reflexión crítica sobre este tipo de posturas está nos poetas románticos. Eu creo que tamén se percibe en Antítese Nativa, non? Este romanticismo tamén ten que ver con outros elementos que os poetas románticos lles daban moita importancia e que nos leva a un segundo punto para entender este libro, a originalidade. Igual que os poetas románticos valoraban moitísimo a escritura original, opoñíanse ao anterior, ao neoclásico do século XVIII, a tradición de imitar, de copiar casi exactamente o que facían os antigos, porque era un modelo máis alto de literatura. Os románticos buscan crear unha linguaxe nova e buscan crear unhas voces propias, expresar a voz do poeta no libro, ou a voz do povo, tamén na poesía nacional, non? Para min, a Antítese Nativa e a escritura de Manuel López Rodríguez é profundamente original. Casi diríamos, esperamos de calquer libro e de calquer autor novo que sexa original, que non diga exactamente o mismo. En embargantes, hoxe en día temos moitas tendencias culturais, intelectuais, que non defenden precisamente a originalidade literaria, non?
Non vamos a dar un longo paseo por teorías ou por escolas, pero, por exemplo, entre moitos dos críticos dos anos 50, 60, Roland Barthes, toda esta escola postestructuralista de análisis literaria, céntranse en que non hai autores, en que hai a morte do autor, en que os textos son todos pastiches de outros textos, en que uns textos conectan con outros, todo é unha gran cadea intertextual. E fronte a este tipo de posturas, pois, ás veces resulta moi original atoparse cun poeta que busca crear e modular e manifestar unha voz poética propia, persoal e original, e nova, e que aporte algo novo ao panorama literario, non?